Este curso tivemos a sorte de ser un dos colexios convidados a traballar neste proxecto tan interesante e importante como é Menudo Foro Acuí. É todo o que ten que ver con esa grande descoñecida cultura oceánica. O primeiro día acudimos todos os colexios participantes ao Auditorio do Grove, onde unha serie de relatores foron introducíndonos este universo oceánico. Tomamos apuntes, fixemos debuxos e aprendemos un montón de cousas sobre o gran océano e a importancia de coñecelo e coidalo. Para rematar a xornada, degustamos un deliciosos bocatas, elaborados con produtos do mar e sorprendéronos a todos. O segundo día tivemos visita no colexio de Mónica Castaño, oceanógrafa do CSIC, que nos falou sobre os obxectivos do foro e a importancia que ten este proxecto. Nunha xuntanza na biblioteca do colexio, tivemos a sorte de aprender dunha persoa moi relacionada coa ciencia e todo relacionado con mares, océanos e os seus cuidados e estudos. O terceiro día tivemos traballo doble. Mentres algúns preparábamos sabrosas receitas coa axuda da famosa chef Rocío Garrido, outros escoitábamos a charla sobre alimentación e produtos do mar a cargo de Sandra. Cantas cousas aprendemos e que ricas estaban as receitas. Grazas. O seguinte día, o 4 de abril, visitounos María Blanco para falarnos da valorización de descartes e produtos pesqueiros. Un mar de oportunidades que poderíamos resumir con un aproveitamento intelixente e sostible dos produtos que extraemos do mar. O 25 de abril fomos pola fresquiña Playa do Bao, un dos paraísos nas Rías Baixas. O obxectivo da visita era todo o que teña que ver coas algas e a alimentación oceánica, seguindo coa idea de facer aproveitamento intelixente e sostible dos produtos extraídos do mar. E hoxe estamos aquí para despedir este maravilloso proxecto e agradecervos que o noso colexio fora un dos convidados. Gracias por todo.